Bueno, muy buenas tardes. En primer lugar, bueno, pues agradecer que vos achegarades aquí a este Salón do Consello da Cultura Galega nunha tarde tan fermosa, por tempo, xa foi tempo que non está tan fermosa, para asistir a esta xornada que lle puxemos por título o Arquivo Sonoro de Galicia, fondos inesgotables para aprender a nosa cultura. O documento sonoro é unha importante e valiosa fonte de información primaria en moi diversos campos, especialmente en áreas como a historia, a antropoloxía, a música e a lingüística, entre moitos outros. Este tipo de documento pode incluir grabacións de conversacións, entrevistas, discursos, músicas, sons ambientais, que complementan e enriquecen outras formas de rexistro histórico e cultural, permitindo así unha comprensión máis completa do noso pasado e presente. Os máis de 50.000 rexistros que está ao noso dispor no Arquivo Sonoro de Galicia ofrecennos distintas alternativas para afondar precisamente no coñecemento da lingua, da nosa historia, dos movimentos migratorios, da resistencia cultural no exilio e na diáspora, dos movimentos sociais, do patrimonio oral ou da música, só por citar algún deles. Co objetivo principal de divulgar unha parte destes rexistros, analizaránse algúns aspectos relevantes do fondo, tipos de soporte, repertorios, estilos, singularidades. É por esa importancia que, en termos xerais, teñen os documentos sonoros como fonte e ferramenta de investigación. En canto ao programa, abrirá a sesión María Jesús López, correlatorio que leva por título o documento sonoro como fonte primaria de información. A continuación, Xaime Estévez, que nos achegará as particularidades e os aspectos singulares dos fondos que compoñen o Arquivo Sonoro de Galicia. E remataremos a sesión coa intervención de Beatriz Cancela, que se centrará en analizar especificamente a presenza das bandas de música e orfeóns nos fondos do arquivo. Presentarán aos relatores Cristina Pujales, que é a coordinadora técnica do Arquivo Sonoro, Concha Losada, que é a presidenta do Padroado do Museo do Pobo Galego e integrante tamén da Comisión Técnica do Arquivo Sonoro, e un servidor. Nada máis, con isto damos comento. Como se dicen, cada unha dos relatores vai a estar presentado, co cual, lle paso a palabra xa a Cristina Pujales, que nos presentará a primeira relatora. Gracias.